Desde que en 1976 se fundou esta casa, sempre a lingua e a literatura tiveron unha cerna especial. Sempre moitos dos actos e eventos que se fixeron desde aquí foron centrados justamente para reivindicarnos, para divulgarnos, para falarnos, para conversarnos á volta da nosa lingua, da nosa literatura e dos persoeiros que máis tiñan traballado por ela. Entón, desde este punto, quero darvos a benvida a esta casa, Alexandre Bóveda, porque hoxe é un día certamente especial nese caso, nesa situación. Hoxe temos a sorte de podermos coñecer máis un pouco como foi a vida dunha desas persoas que entregou unha parte dos seus días para a causa da lingua galega, da cultura galega e do país. Hoxe temos aquí o lanzamento do libro, do último libro, do profesor Freixeiro Mato, titulado Onde ferde o amor por Galiza. Para moitas e moitos de vós, Freixeiro Mato é coñecido por ser un grande gramático, por ser autor desa gramática en 4 volumes que chegou a ter 2 edicións, o cal non é habitual nunha obra de características. Para outra xente, Freixeiro pode ser coñecido por ser autor tamén desa estilística da lingua galega, monumental tamén, neste caso. Outras de vós e outros de vós podes coñecelo por ser o autor dun libro que chegou a ter tamén 5 edicións, Lingua Galega na Unidade de Conflito, que ilustrou e continua a ilustrar moitos dos pormenores e batallas da nosa lingua desde que chega a Roma, a este país, até que chega tamén o castelán, por iso o título Lingua Galega, Normalidade e Conflito. Outras persoas poden coñecelo por telo visto en actos dedicados a falar da lingua, da sociolingüística, de autores como Murguía, como Dieste, como Rosalía, como Vicente Vega. Outros tamén tiveron a hipótese de o veren a falar ou de o leren a publicar traballos sobre Sebastián Martínez Risco. E entón, nesa faciana é que hoxe está aquí Freixeiro para nos falar, para nos comentar como foi esta edición dun libro importantísimo, porque Sebastián Martínez Risco foi quizáis un dos presidentes da Real Academia Galega máis activos nunha época en que era ben difícil facer algo nesa casa. E entón, hoxe temos aquí a oportunidade de coñecermos como foi o proceso de elaboración dese libro. Un libro que reúne as cartas de don Sebastián, unha grande parte da colonia galega do exilio, na Galiza ultramarina, e a través desas cartas podemos ver como eran as ansias, as esperanzas, os problemas, os acougos, os desacougos desas persoas comprometidas co país que estaban a tantos kilómetros da súa patria. Mas tamén a través desas cartas podemos ver, xa dun punto de vista máis gramatical, máis lingüístico, como se foi informando ese galego literario ou ese galego culto que tanto preocupaba a don Sebastián. Entón, hoxe, para nos falar dese libro, dese proceso, contamos aquí con 3 invulgares figuras. Dun lado, o autor, como é natural, nestes actos, ali situado, no centro, Isabel Risco, magnífica actriz, coincidida por todas e todos nós, e deste lado tamén Gorete San Martín, a vicepresidenta da Diputación, que foi a casa que editou este libro. Entón, eu xa, sen máis preámbulos, reitero o meu agradecemento por a vosa presenza aquí, e xa, tendo a palabra a quen corresponder, neste caso, non sei se será Gorete. Sen problema ningún. Pois nada, moi boa tarde, obrigada pola vosa presenza, obrigada tamén a Alexandre Bóveda por me convidar a estar aquí máis unha vez nestas conversas, nestes actos en que decidides
ter así un momento, reservar un espazo para falar de cuestións diversas relacionadas neste caso coa defensa da nosa cultura, coa defensa da nosa lingua e ademais coa honra de facelo con esta mesa tan poderosa que temos deste lado, unha mesa conformada por dous colegas da Universidade da Coruña, colegas con todo amigos dos vós, Xosé Ramón Freixeiro Mato e Xosé Manuel Sánchez de Rei, e máis con Isabel Risco, unha persoa que, aparte da súa relación familiar con Sebastián Martínez Risco, que tamén está sempre disposta a estar en todos aqueles foros, en todos aqueles espazos en que é preciso justamente apoiar a lingua e apoiar a cultura galega. A verdade é que para a Deputación da Coruña, que como ben comentou Xosé Manuel Sánchez Rei no seu inicio, poder editar un libro como este foi algo que foi un luxo, un placer, porque poder recuperar a memoria viva das persoas justamente que nos precederon e que fixeron da súa vida unha parte moi relevante dela, un intento de facer que a cultura galega fose coñecida, fose divulgada, fose promovida, é algo que é un deber das institucións, un deber que debemos de cumprir, e a verdade é que estamos moi satisfeitas, con moitísimo orgullo presentando este libro que decía Moncho que trouxemos pouco por aquí para ensinar, que é un libro voluminoso, é verdade, xa houve alguna persoa que fixo notar que non é un libro fácil de levar, mas é un libro que como corresponde á correspondencia da época, como lle debe ser, un libro que debe ter unha letra que se vexa ben, son 265 cartas inéditas, e nese sentido non é lógico, creo que é ben manter este esquema de ter unha letra o suficientemente grande para poder vela, para poder folleala, para poder recrearse nesta lectura que é unha lectura absolutamente, eu creo que necesaria para coñecer mellor a nosa cultura e que nos la ofrece, como acaba de comentar moi ben Xosé Manuel, unha persoa que é un dos máximos estudiosos do noso país sobre cuestións moi diversas, é certo, desde a gramática, a lingua literaria, tamén desde figuras relevantes da nosa cultura, desde Dieste, a Noriega Varela, García Barros, a tantísimas persoas, é un especialista xa na obra de Sebastián Martínez Risco. A verdade é que era a mellor das persoas para afrontar este traballo sobre un aspecto que ás veces, en moitos círculos que se considera menor, non falar da correspondencia, parece que iso pertence ao ámbito do privado, ao ámbito do que non debe sair, mas é evidente que nestas cartas, cando as leades, as persoas que xa vos enfrontastes a elas, son cartas que pertencen ao acervo cultural colectivo, porque do que falan nesa relación con persoeiros galeguistas, con persoas vinculadas á cultura galega, que neste caso están fora do país, ben por cuestións diversas ou en moitos casos por seren persoas exiliadas ou persoas que están no mundo da emigración, ou que falan esa correspondencia con Sebastián Martínez Risco en calidade de persoa de recoñecido prestixio, sobre todo xa a partir do momento en que pasa a ser presidente da Real Academia Galega, do que falan son de cuestións moitas delas de carácter literario, cultural, recomendacións. E a verdade é que eu creo que é un apartado moi interesante ter o coñecemento completo das persoas, das dificultades, dos problemas, de como se xestaron algunhas cuestións moi relevantes, poder acceder a esta documentación. Eu nestes días, por outras cuestións, que estaba mirando outra correspondencia, pois topei tamén, neste caso non referido a Sebastián Martínez Risco, pero porque creo que é relevante comentado, pois topei algunha referencia que nos dá moitísimas chaves de interpretación que logo son tamén modernas, porque tampouco é por facer única e exclusivamente o achegamento a autores de outro momento, que tamén por facer a homenaxe de vida, senón tamén por achegar esas figuras a moitos dos debates que había naquela altura, pois poden ser importantes para facermos lecturas de hoxe. Tamén teñen actualidade, non é única exclusivamente falar do pasado, xa digo en plan un pouco recoñecemento, senón tamén porque nos abren camiños para o futuro. E fixademos que ás veces, ademais, os debates son recorrentes, non volvemos unha e outra vez a tratar as mesmas cousas, cando hai temas sobre os que xa hai bastante escrito e moi ben escrito. Daquela, revisando, hai uns días justamente esa correspondencia, neste caso, entre Ramón Piñeiro e Basilio Rosada,
atopei unha cita sobre o Adiós María e Xoana Torres, onde se falaba dun tema que volve tamén cada vez a ser recorrente sobre o tema das traduccións, se se debe traducir de maneira inmediata e publicar un libro que estea feito en galego ou que leve un premio en galego e inmediatamente tamén ao español. Ramón Piñeiro contesta de Basilio Losada dicíndolle que xa lle falou a Xoana Torres sobre a posibilidade de traducir despois de ver o ben recibido que fora o Adiós María, de traducir ao español, e como Xoana, por lealdade lingüística, dille que non está disposta a traducir ao español de maneira inmediata. E se fose outra lingua calquera, que non fose competidora directa co galego, sí, pero unha lingua que é competidora directa co galego, hai que esperar un tempo, primeiro que se coñece, que se difunda en galego, e logo xa se fará. É unha carta tamén do ano 71, e é unha carta sobre un tema que xa digo, mesmo recentemente, xa outra vez de actualidade, outra vez con esa discusión. E daquela aquí tamén encontramos temas que poderíamos aplicar a hoxe en día, que poderíamos dicir, non, hoxe estamos coas mesmas cuestións. Igual, dentro dos anos non o facemos a partir da correspondencia, senón dos correos electrónicos, de outro tipo, mesmo de outros tipos de comunicacións, mas estamos con temas que son moi relevantes. Dentro desta correspondencia tan relevante de persoeiros como Isaac Díaz Pardo, por exemplo, é justamente un texto de Isaac Díaz Pardo, unha referencia a que está escollida como ese título, onde fer do amor por Galiza, que dice Isaac Díaz Pardo referindo justamente a toda esa nación galega que tamén está fora do país, porque hai unha nación galega no interior, e esta é esa correspondencia entre a nación galega no interior e esa nación galega que temos espallada polo mundo e que tan ben fixo pola lingua e pola cultura galega. Neste caso, xa digo, o fer do amor por Galiza, eu creo que son ademais unhas palabras que tamén se poderían dedicar de maneira clara, contundente a Xosé Ramón Freixeiro Mato, porque en toda a súa obra ferve ese amor por Galiza, polo país, polo seu compromiso. Pois dentro destas cartas, eu creo que das máis interesantes son as cartas de Eduardo Blanco Amor, a Sebastián Martínez Risco. Realmente son cartas que poderíamos escoller, hai moitos outros persoeiros que poderíamos escoller, pero onde hai temas dos que realmente din moito desa intrahistoria que ás veces non dicimos, máis que sabemos, que ás veces non está publicada, máis que é relevante para saber. Por exemplo, dentro das que aparecen, nunha desas cartas, Eduardo Blanco Amor comenta a Sebastián Martínez Risco que vai pasar, se o van propor ou non para entrar na Academia Galega, e dille, a ver que facedes coa miña candidatura á Academia. A mí non me apaixona moito, e non porque nin me honra e ficais en demasía, sino porque non coido que sirva para moito, pois non é ese o meu traballo adolitado. O que me amola é que o pensedes tanto, que me vayades sacando a vez para darle a outros que non levan traballando tanto, que ese é o meu mérito menos discutible polas cousas do noso país. É dicir que estades realmente ao final facendo académicos outras persoas, en vez de contar comigo. Os meus anos, o agardar convertese facilmente nunha sorte de anguria, de modo que se non lle podedes dar un pulo ao asunto, somellaríame que o máis doado e elegante, é moi propio de Blanco Amor, o máis doado e elegante, a elegancia conta por moito na vida dun ourensán, sería renunciar denantes da posibilidade de que me renuncien. Realmente son absolutamente palabras que poderían aplicarse na actualidade tamén, se digamos a composición da Academia, tamén seguramente que hai moitas conversas, cartas e demais, correos electrónicos a respecto desas conformacións. Tamén Eduardo Blanco Amor mantén moitas cartas con Sebastián Martínez Risco antes de él facer unha viaxe, justamente unha viaxe para conseguir promover esa cultura galega en Bos Aires, e Blanco Amor dalle recomendacións de carácter diverso, recomendacións de que centros debe visitar, de que temas debe tratar, mesmo de en que lingua debe falar en cada un dos lugares a que vai, e mesmo tamén estilísticas e de imaxe, ou seja, que no seu conxunto, falalle, de todo, e hai varias cartas, entre eles, agradecendo de Sebastián, en moitos casos, esas recomendacións que lle dá, e noutras, xa digo, cuestións de carácter que poden parecer
menos importantes, pero ademais que no caso de Eduardo Blanco Amor que o fai de maneira moi clara, moi directa, non? Dentro de todo isto de que lle di, pois, de que vai ter que falar e como, pois tamén lle di, pois, que lle mande un retrato seu, non? Que vai ser máis que necesario e indispensable, dille que escolla o perfil que che veña mellor, pero mándamo. Non esquezas que en América a imaxe é case tan exigible como o espírito, non? É absolutamente importante, non? Ou eu creo que cartas que simplemente, ainda que parezan que son cartas de trámite, non? Cartas formais como o que facemos nós en determinadas datas, sexan de aniversario, sexan de celebracións do ano novo, do ano vello, nesas cartas que poden parecer máis formais, pero nesas cartas formais aparecen sempre temas que nos deixan ver como eran as relacións que mantiñan as persoas da época. Acabamos de pasar o ano das Irmandades e falamos moito desas dedicatorias en todas as cartas de Irmán ou desa estrela, non? Que decía, pois, Pepe Barro que poñían, non, todos para se identificaren, pois simplemente, ainda que sexan ás veces cartas brevísimas, neste caso 3 liñas, unha das cartas de Eduardo Blanco Amor, a número 56, pero dinos cousas importantes, non? Simplemente nestas 3 liñas, Eduardo Blanco Amor tiño o seguinte como felicitación de ano novo, non? Eduardo Amor corresponde cos mesmos agarimos e bellas lembranzas ourensanas ao seu amigo Sebastián Martínez Risco, seu cordial e benvido saúdo de Aninovo, agardando poder retribuirlle algún día estes sentimentos na nosa terra liberada. Simplemente non estas anotacións que aparecen ás veces pequenas da nosa terra liberada, estes espazos de desexar o mellor para a lingua, o mellor para a cultura, pois estarnos dando conta do compromiso de tantas persoas, un compromiso que ás veces, no caso de Eduardo Blanco Amor, pois queda representado tamén na súa obra escrita en moitos documentos literarios, mas no caso de outras persoas que aparecen aquí, pois este tipo de correspondencia é case a única que nos queda como referente para saber o papel importante que xogaron. Así que eu o único que quero é felicitar a Xosé Ramón Freixedo Mato por este volumen, desexar que sexa un dos tantos que fixo xa ao longo da súa moi fructífera vida académica e que continue por este camiño para nos dar moito máis lecer, eu creo, con lecturas que son moi amenas, moi doadas e que nos axudan a reconstruir o puzzle importante de todo o panorama difícil polo que tivo que atravesar a nosa lingua e o esforzo enorme de xigantes que fixeron persoas como Sebastián Martínez Risco, a quen tanto lle temos que agradecer. É un escándalo. Iso, pois, como non pode ser de outro xeito, agradecer moitísimo a Alexandre Bóveda que nos acolle hoxe aquí e, sobre todo, a todas e todos vos que veñades a coñecer o que é este traballo de Xosé Ramón Freixeiro Mato, que é quen merece todo o agradecemento, porque sen el non estaríamos hoxe aquí, sen el esta historia esquecida e afastada de todas e todos nós non se faría pública, tamén co apoio da Deputación de Coruña, desde logo. Entón, agradecer moitísimo iso, que tiverades esa iniciativa de vir hoxe aquí, xuntarnos todas e todos a pasar este anaco, a transmitirnos iso, aspectos fundamentais e importantes non só da nosa historia, se cadra moi próxima, porque o é, ainda que pasaron xa anos, como a tempo pasa esta velocidade tan de vertixe, que vai a todo filispín, pois en realidade non hai tanto tempo, ainda que eu teño que recoñecer que son a que lle tocou da familia facer este tipo de presentacións e acompañar aquí a esta xente que é xente que coñece, xente que entende, xente que sabe. Eu participo da ignorancia absoluta, mas fais o que se pode. Tocoume a min, porque foi así unha escolla, non houve asamblea familiar para decidilo, senón que foi os tumbos que foi dando o asunto, os tumbos que foi dando a miña conexión, o meu contacto co meu avó, que son da familia, que menos o tivo físicamente. Pois, cadrou así tamén pola relación que establecemos a familia xeral con Moncho e coa súa labor, co que fixo, non só sobre alrededor da nosa lingua, da nosa cultura, senón tamén para nós algo moi importante e fundamental coa figura do que coincide a vida, que é o meu avó paterno.
que Sebastián. El é quen máis coñece del, xa non só no seu aspecto máis académico, no seu aspecto máis de xurista ou de, se lle pode dicir así, as súas incursións, as súas pequenas incursións literarias, senón tamén na súa personalidade, aínda que creo que tampouco o coñeceu persoalmente, mas creo que isto demostra que non fai falta ás veces coñecer a unha persoa para ter lazos e estreitar lazos con ela. Eu, como vos dicía, son a que menos contacto físico tiven co meu avó. De feito, cando el morreu, eu prácticamente, como a quen día acababa de nacer, é unha cuestión do sentido este da vida, de algo pasa e outra cousa acontece. Desde logo, non para melloralo, senón para intentar facer o mellor que se pode. E, obviamente, iso pode ser que signifique que teñas unha ansia polo coñecemento da túa terra, da túa lingua, da túa cultura, porque tamén é certo que esa orixe veume dada nun barrio de Coruña nada adepto á lingua, a cultura e ao país. Non, mas se cadra iso axudou a querer descubrir o país, a lingua e a nosa cultura, querela e admirala, apreciala e defendela contra vento e maré. Mas tamén é certo que é o propio país que dá ese combustible, que dá esas ferramentas. Tampouco fai falta, son coincidencias da vida, mas sí que pode axudar, mas non é imprescindible. E nada, entón, tocoume, como vos digo, tocoume así, sinto-me moi responsable ao mesmo tempo, agardo que hoxe hai unha pequena representación familiar, e xa teño falado con eles e con elas, en principio non hai ningún problema, temos chegado a acordos incluso económicos, se digo alguna barbaridade, alguna cousa improcedente, malo será que non se amañe, menos mal que hai outras persoas que non viñeron, pero somos unha familia dialogante e non chegamos a grandes conflictos, ou procuramos non facelo. Pois nada, pois iso. Entón, como vos dicía, o meu contacto con el foi moi leve, mas sí que probablemente por iso se cadra foi o que me fixo, o que surdiu en mí a necesidade de coñecelo máis o que fixo, o que intentou facer. Eu o que puiden ir descubrindo, tamén por iso teño que contarvos que el todo o que facía, todo o que escribía, fose o que fose, antes falaba a Goretti desa relación que mantiña cando mantiñan correspondencia, simplemente para adicarse unhas pequenas palabras para desexarse un bo Nadal ou un aniversario que fose, todo guardaba absolutamente todo e clasificaba todo. Simplemente o que fixen foi achegarme a ese material e intentar clasificalo de outro xeito. Ao final non o fixen ben, tive que volver a recuperar o material e volver a clasificalo de outro xeito. É dicir, que nada, que eu achegueime a ese material, entón por iso tamén entrei en contacto con Moncho para poderlle transmitir. Neste material, nós o que sempre quixemos, grazas a Moncho xa é así, é facelo público, que a xente o coñecese, porque ficar nunha gaveta non aporta absolutamente nada. O importante é que a xente o coñeza. Non porque estea feito, neste caso é algo colectivo, porque son cartas que sí nas que se ve e se establecen relacións persoais entre as diferentes persoas que manteñen a correspondencia, mas porque son persoas que traballaron polo país en prol da nosa cultura, da nosa lingua, e ademais porque estaban condenadas injusta e dramáticamente á separación da súa terra e do seu país. Entón, é importante que se coñezan e que a xente poida participar delas, que as teña, que as lea. E ademais tamén porque nos trasladan a outra época e neste momento da historia no que estamos con esta comunicación feroz e voraz de WhatsApps, onde resumimos ou buscamos palabras para sustituir outras, ou onde nos expresamos a gran velocidade co pulgar, moitas das veces, algunhas persoas cos dous, outras coas dúas mans. Pois aquí vemos como se expresaban, cun barroquismo increíble, para comentar calquera cousa por pequena que fose, facíana moi grande. Entón é moi interesante tamén chegar a coñecer pois como se comunicaban e como se expresaban coa escrita. É unha maravilla. E ademais diso, pois tamén comprobar como fervía ese amor por Galiza, como fervía, e ademais eu entendo que ao estar longe moitas veces da terra, pois se cadra fervía con máis intensidade, e non, desde logo, non era con vitrocerámica ni con inducción, era con leña da lareira. Eso, pois, é tamén importante coñecelo.
tamén é algo que nos dá combustible para poder seguir defendendo o noso país, a nosa cultura. E por iso recomendo-vos o libro encarecidamente, que o teñades, que o leades. Ademais non é un libro que haxe que ler de seguido, non fai falta, podes saltar páxina a páxina e non vas perder o fío, porque aínda que están moi ben ordenadas as cartas, porque iso tamén é moi importante, a orden que leva as cartas, non fai falta levar unha orde na lectura, nin mergullarse nas cartas. E ás veces tamén ler cartas ten ese morbo, non? De ler cartas e achegarse a esa intimidade das persoas e iso, non? E nada, eu xa pouco máis podo engadir, ou mellor aspectos así anecdóticos de Sebastián, ou tamén como da outra volta que tivemos unha presentación un pouco máis solemne e menos desenfadada que esta, que agora respiro con máis tranquilidade. Houve unha persoa, Consuelo, que falou da Irmandade Xurídica Galega, que falou do seu aspecto como xurista. Entón, nada, simplemente darse un pequeno par de pinceladas, porque sei que creo que hai cuestións coas que traballou e das que falou públicamente en conferencias, publicando en pequenos folletos sobre o dereito galego, que creo que a día de hoxe están, non sei se porque estamos vivindo, que está na actualidade, quero dicir, non sei se porque estamos vivindo nunha especie de, antes falaba do paso frenético do tempo, de vertixe, unha velocidade, dá a sensación de que por unha banda pasa a moita velocidade, como se che pasasen imaxes así, pero hai cousas que están paradas, que quedaron paradas, non sei se na época dos reis católicos, e que non dan evolucionado. E con respecto a iso, pois tamén, con respecto ao dereito galego, quero dicir que hai cousas que seguen da actualidade, cousas que deixou escritas ou polas que traballou. El traballou na compilación do dereito civil galego, porque creía que era fundamental, non que fose fundamental, obviamente temos un dereito propio, ao que non se lle fai moitas veces caso, e a norma común, a norma do Estado, non se adapta ao noso propio dereito. Entón, traballar nesa idea tamén. Entón, a ver se atopo por aquí nalgúnas anotacións que fixen, pois cousas que deixou, por exemplo, que deixou escritas ou que falou, por exemplo, no seu discurso de ingreso na Academia de Xurisprudencia no ano 77, pois falaba da concesión de personalidade xurídica á parroquia, e unha cousa tamén que creo que está moi de actualidade, que fala da comarca como un elemento necesario para unha determinada división territorial. Creo que é importante a día de hoxe, moitas persoas seguimos estando de acordo con esta idea, comarca, esa que ten gran personalidade, esa división territorial e as comarcas, non? Despois, a reestruturación do municipio como en base a esas dúas unidades demográficas, que son a parroquia e a comarca, ou a Organización de Galiza como unha entidade pública capaz de se autogobernar, así, pois, en moitísimos eidos, en realidade en todos os eidos, para así conquerir un autogoberno total e absoluto, para conquerir unha nación libre. Entón, creo que isto está moi de actualidade. E iso, pouco máis, outras cuestións do anecdotario, pois, por exemplo, tamén o comentara da outra vez, eu, dende nena, sempre escoitei na miña casa expresións como luxo asiático, eu imaginaba, pois claro, luxo asiático vende Asia, o rollo oriental, pensabas, claro, todo, pois, marfiles, sedas, etc. Non era por tal, era porque moitas das veces el compartía cafés con Álvaro Cebreiro. Entón Álvaro Cebreiro acompañaba o meu avó onde tiña o seu despacho na Praza de Galiza, ali na Casa Cortés, que segue en pé, e das poucas cousas patrimoniais que mantemos en pé, e ten ese portal, esa escaleira que parece dunha película de Hitchcock incluso, e entón chegaba ali e dicíalle: Sebastián, luxo asiático, luxo asiático. E de aí esa expresión, por exemplo, de luxo asiático, comparto con vos, por se queredes tamén facer vos a expresión de luxo asiático, e así manter viva, pois, esa fala propia de Álvaro Cebreiro, que tamén é moi, é importante tamén rescatar esa cultura oral que forma parte de nós, a que pertencemos. E así pouco máis, que tamén hai un nome que na miña casa ás veces non gusta que se pronuncie, que é Julio Iglesias. E dirán, por que comer ese chico con bronceado natural que ten? Ben, porque este individuo
estivo, non é o seu avó, non, pero se fose el seguramente, porque sacou bastante do avó polo que eu coñezo ao saber deste acontecido. Era falangista, digo así falangista, porque non ten traducción iso, era falangista. Como falangista que era, pois comportábase como tal, como un auténtico desgraciado e asesino. Ben, meu avó estivo militarizado despois do golpe de Estado e mandarono, como non afastado da súa terra, mandarono ademais a xulgar presos políticos. Estupendo, pasou no moi ben xulgando presos políticos aos que todos absolvía. Digo todos porque maioritariamente tocaronlle homes. E de feito, os presos facíanlle debuxos que lle agasallaban a él e outro compañero que tamén estaba na mesma situación, unha situación terrible. Entón, despois desta experiencia que durou un ano, unha experiencia terrorífica, pois resulta que o seu irmán Manuel era o seu irmán maior e quen sempre o protexeu, grazas a ele estudou, meu avó, entón para ele era un referente imprescindible. Pois o seu irmán Manuel era catedrático de óptica e optometría cuántica, un nome moi complicado e raro, e traballou con Zimmermann, que foi un premio Nobel de óptica, e tivo que marchar fuxido, exilio a París, e tivo que deixar todas as súas pertenzas. En aquela altura, el daba aulas na Universidade de Madrid, entón tiña ali a súa casa, e o máis valioso que tiña era a súa biblioteca técnica. Entón, meu avó tiña, aparte eso, comparado co que sufriu outra moita xente, non é sufrimento, non? Pero, claro, ter o seu irmán lonxe da terra, no exilio, despois de pasar ese ano terrible, pois decidiu armarse de valor e coller disfrazarse de militar co seu compañeiro e ir á casa que era do seu irmán. En esa casa estaba ocupada polo avó de Julio Iglesias. E entón, cando lle reclamou, mira, nada máis que veño pola biblioteca, e dixolle, pois non, porque tu hermano era un comunista hijo de puta. Así que, non, repito a frase. E nada, simplemente que saibades, pois iso, que non nos gusta Julio Iglesias. Por se algún día xurde a posibilidade de compartir algo con nós, ou que nos teñas que facer un detalle, alguna cuestión, Julio Iglesias non. Nada que teña a ver con esa familia. E nada, pois, creo que pouco máis. Tamén descancar un pouco así o fervor e tamén que lle fervía o amor por Rosalía e por Castelao. Era unha cousa, eso xa vos digo que tampouco falo que lle fervía como se o tivera coñecido, pero xa vos digo que o coñecín a través do que deixou, do legado que deixou. E tamén, nese legado tamén forma parte, creo que está mal que o diga, e de feito, se cadra escarallo este legado, que é a humildade, pero creo que a humildade vai unida tamén ao propio carácter de Galicia, ao propio carácter do noso país. Cada quen ten a súa personalidade, mas sí que creo que en conxunto e en global o país é un país non humilde, porque ten de todo, é un país rico, pero humilde na súa concepción da vida, na súa filosofía, da súa propia existencia, o país. Entón, ese tamén é un legado que intentas, moitas veces non vai, pero que intentas tamén recoller. Nese amor por Rosalía, que vos digo, é porque sempre o vía no que deixou, no legado que deixou, e tamén por ter retratos de Rosalía pola casa. Xa desde nena, pois, tiña ese referente de Rosalía. E logo tamén por Castelao, e de feito teño, creo que por aquí, pois, cando no cemiterio da Chacarita, unhas verbas que escribiu, non, estaba por aquí, escribiu sobre Castelao o pé da tumba, que pois decía cousas como: en ti, Daniel, xenio da nosa xens, que sobranzaches todas as fisterras para amar, servir e honrar a Galiza, a quen tamén honramos nos afervoadamente. En ti, Daniel, no teu recordo perdurante, queremos honrar a Galiza. Este creo que é o espírito, este é o sentimento, o de honrar un país que nos precisa, e que creo que este país ten que ser de seu propio, ten que defender a súa lingua, a súa cultura, a súa identidade, os seus recursos, a súa riqueza, e formar parte da cultura universal a través de si mesmo, non? E nada, este é o espírito, e agardo que isto sexa, isto é algo moi importante, e isto ten moito valor, e o valor dallo Xosé Ramón Freixeiro Mato, el quen merece
toda a admiración e todo o agradecemento, e con todo isto, con todo o traballo que leva feito ao longo da súa vida, da súa carreira, demostra o que ben decía antes Goretti, onde ferve o amor por Galiza, nel ferve o amor por Galiza, está claro, e isto é un exemplo que tamén deberamos seguir. E pouco máis, creo que xa... Que antes esquecín de contar unha cousa, apropiándome aquí da palabra luxo axático, tamén un luxo, facemos partícipes o público aquí presente deste libro colaborativo, porque as imaxes que imos ver para nos explicar como foi ese proceso foron feitas por María, aquí tamén presente. Ela é a fotógrafa oficial. Ben, pois, boa tarde, obrigadísimo a todas e a todos pola vosa presenza aquí. A verdade é que, como dicíais, ahora tivéramos un acto formal o 1 de febreiro na Real Academia Galega, de homenaxe a Sebastián Martínez Risco. Foi un acto, creo que interesante, merecidísimo, o que pasa que chegou moi tarde, porque a Real Academia Galega teria que terse lembrado moito antes de Sebastián Martínez Risco, que a presidiu durante 17 anos, mas é que, alén diso, foi o presidente, creo que na historia da Real Academia Galega, máis contribuiu, desde logo, a súa modernización, a súa renovación e a súa proxección exterior. E a partir diso, pois, mesmo o edificio en que hoxe está, pois é todo consecuencia do traballo, do bo facer de Sebastián Martínez Risco en todas as xestións coa familia Paco Bazán, etc., para conseguir iso. Por tanto, que con motivo do 40 aniversario da morte de Sebastián, porque este ano se fan os 40 anos da súa morte, por fin a Real Academia Galega lle fixese ese acto de homenaxe, penso que era hora, en fin, ben está o que ven a cabo, mas penso que tamén non é suficiente, Sebastián Martínez Risco, sobre todo por parte da Real Academia Galega, por parte tamén de toda, en fin, a sociedade galega no seu conxunto, pois merece tamén outras homenaxes e outros recoñecimentos. Ben, en primeiro lugar, vai o meu recoñecimento para todas e todas vos, que digo tamén un día como hoxe, onde alguna xente se puxo en contacto comigo para disculpar a súa ausencia, porque hai a presentación de outro libro nunha libraría, de Víctor Vaqueiro, un libro sobre identidade e norma, interesante. Hai un acto, creo que no Rosalía, de homenaxe, a unha persoa que foi concelleira aquí nesta cidade, un militante da esquerda, aquí da Coruña, tamén se de outras xuntanzas, por tanto, máis mérito ainda de todas e todos os asistentes. E quero, no capítulo de agradecementos, pois, agradecer, en primeiro lugar, as persoas que me acompañan aquí na mesa, a súa amabilidade, as súas palabras, mas tamén quero agradecer, mostrarlles o meu agradecimento polo que representan, Xosé Manuel como presidente da Asociación Cultural Alexandre Bóveda, que sempre nos acolle generosamente, sempre me acolleu para a presentación dos libros, e xa van uns cantos, por tanto, síntome aquí como na miña casa, que tamén é, que sou socio dela, mas manifesto o meu agradecimento. En Goretti, pois, quero agradecerlle a Diputación da Coruña, pois, que lle dese tan boa acollida a este libro. Eu simplemente o que non segui o conduto regulamentario, presentei o escrito de solicitude de publicación na Deputación, porque pensaba que, claro, un volume deste tipo, pois, evidentemente, dificilmente pode ser asumido por unha editora privada, non? Un libro que máis encaixa no ámbito dunha institución pública, non? E, por tanto, pareceume que, como, en fin, Sebastián Martínez Risco, presidiu a Academia Galega, que está situada na cidade da Coruña, as figuras, moitas das principais figuras
que coprotagonizan o libro, non? Pois son da Coruña ou da súa provincia, os casos de Isaac Díaz Pardo e outros moitos máis, pois parecíame que, en fin, que a Diputación da Coruña asumise esta publicación sería moi interesante. E a verdade é que a acollida non puido ser mellor, o resultado tamén parece que é moi digno, non? O mesmo feito de que se faga unha impresión con papel lexible, pois non é un valor menor nestes tempos, sobre todo para os que xa estamos en provecta idade e temos algún problema de vista, non? Encontramos con moitos libros que por tamaño da letra tanto queren reducir e economizar que ás veces o lemos con lupa ou xa non podemos ler. Por tanto, o meu agradecemento inmenso á Diputación da Coruña e desde logo tamén a súa vicepresidenta e a amiga e colega Goretti San Martín polas súas generosas palabras. E por último, teño aquí ao meu lado, non vou dicir a prima de risco, a neta de risco. A prima de risco xa nos deu impulso noutros tempos. Agora temos a neta de risco que nos está dando moitas alegrías, e que nos vai dar moitas alegrías máis, porque Isabel Risco é un dos grandes valores que temos para defendernos, defender a nosa identidade, defender a nosa lingua, defender a nosa cultura. Mas tamén Isabel, quero agradecer moito a toda a familia, a súa boa acollida que me deron sempre. E daquela xa vou pasar para mostrar aí algunhas fotografías, e ao paso de ir vendo as fotografías, pois irei comentando algunhas cousas. Reitero as palabras xustísimas de Xosé Manuel, co meu agradecimento tamén a María Díaz, que é, digamos, a que reuniu todo este material. María ten axudado en todo, porque ao longo da vida sen a súa colaboración sería moi difícil o traballo que levo feito, mais neste caso en especial materialmente, porque me acompañoume na viaxe a América, estivemos ali sobre todo por Buenos Aires, e ali estivo comigo nas bibliotecas copiando textos, fotografándoos, e por riba ainda organizou todo este material. Ben, pois daquela pasamos, vou utilizar a última tecnología. A primeira foto que quería presentar aquí é esta de 1951 de Sebastián Martínez del Risco. É un roteiro rosariano que se fixo naquel ano, e que tronca co que decía aquí Isabel, ese amor pola figura de Rosalía que tivo Sebastián. Neste ano fíxose un percurso ali polas terras rosarianas de Amaría e Iria Flavia e todo, un grupo, e parece que eran 2 autobuses máis carros particulares de persoas que fixeron ese roteiro dos lugares e foron falando diferentes personalidades. Unha das que falou foi Sebastián Martínez Risco sobre Rosalía, deu unha interpretación moi bonita de Rosalía e da alma de Rosalía en relación coa chuvia, etc. Que mesmo logo foi gravada nunha carta de Ramón Piñeiro, a que tiven agora acceso. Sebastián Martínez Risco, seguindo a estela do seu irmán Manuel, do que nos falou tamén Isabel, estivo estudando Dereito na Universidade de Zaragoza, porque o seu irmán estaba ali de profesor da universidade, e ele ia acompañando ao seu irmán nos destinos que ia tendo. Estando en Zaragoza no ano 1917, tiña el 18 anos, xa pronunciou unha conferencia sobre Rosalía. Ben, esta é a figura de Sebastián aquí no piso da Coruña, non? Esa a súa biblioteca. Esta é a viaxe a Bos Aires, a primeira viaxe que fixo a Bos Aires no verán de 1961. Nesta viaxe, vou poñer aquí varias fotografías, porque está moi presente na correspondencia. Justamente, moitas das cartas son arredor das dúas viaxes que fixo, a de 1961 e logo outra de 1975. El xa tiña contacto, xa anteriormente tiña correspondencia con
con personalidades do mundo da emigración e do exilio, era amigo de Blanco Amor e de outras persoas antes, mas desde logo nesta viaxe sí que tamén a correspondencia se converte nun encontra aquí un motivo importante. Un deses actos onde participaba na colectividade galega. Ele ia convidado, foi no ano 1961 e no 1975, era o convidado de honra do Centro Galego de Bos Aires. E ia convidado para estar todo o mes de xullo, escala ainda unha parte de agosto, máis dun mes, dando conferencias nos sitios máis importantes de Bos Aires e tamén se trasladaba a Montevideo. Entón, ali, realmente ian as figuras máis destacadas da cultura galega. Otero Pedrallo, por exemplo, foi por dúas veces, como Sebastián Martínez Risco, Paz Andrade, en fin, ir de convidado do Centro Galego era, desde logo, un recoñecimento extraordinario para calquera persoa. E podo dicirvos, na correspondencia está aí reflectido, que unha das visitas que máis impacto deixou en América foi a de Sebastián Martínez Risco, na correspondencia mesmo dos centros galegos, xa non só de Bos Aires, ou tamén de Montevideo. Hai unha carta do centro de Montevideo dicindo que a presenza de Martínez Risco ali servira para mostrar a súa grande valía, para mostrar tamén a imaxe mellor da Galiza que se podría ter, etc. Aquí é unha das moitas intervencións que tivo en actos ou ben en universidades ou en colexios de abogados, etc. Non podían faltar as comidas, claro está, tamén está aí coa súa dona. Ben, estas xa son algunhas cartas que aparecen no libro, sempre demostrar aí os manuscrito da carta. Este é unha de Alejandro Raimúndez, do ano 1956. Alejandro Raimúndez é un dos exiliados que, en vez de marchar para América, marchou para Inglaterra, porque hai que dicir que, fundamentalmente nesta correspondencia, están a parte máis importante ocupan as cartas de América, desde América ou para América, mas non é único, tamén hai de Europa, de Portugal, moi significadamente tamén, algunhas desde Inglaterra. É o caso de Alejandro Raimúndez, que tamén era ourensán, era un catedrático daquelas escolas de comercio que había antes, que tiña a súa praza en Barcelona, e que logo a rei do 36 tivo que exiliarse en Londres, e desde ali foi director dos programas da BBC sobre temática galega. A BBC, nos anos 50, emitía textos en galego, digamos, tamén recitaban poemas de autores e de autoras galegas, etc. Sebastián Martínez Risco colaborou neses programas da BBC en varias ocasións e, por tanto, aí a correspondencia con Alejandro Raimúndez. Esa é unha carta de Xosé Núñez Búa. Xosé Núñez Búa, escritor galego, abogado, tamén da provincia de Ourense, que xa tiña amizade previa con Sebastián, mais que logo se intensifica moito cando el fai as viaxes a América, porque Xosé Núñez Búa estaba moi implicado ali na actividade galega, era moi amigo de Isaac Díaz Pardo, colaboraba como abogado na aventura empresarial de Isaac Díaz Pardo, etc. Por tanto, tamén Núñez Búa é unha das voces importantes do libro. Amandio César é un, digamos, responsable desa revista portuguesa Cuatro Ventos. Cuatro Ventos pretendía recoller, reunir a literatura galega, portuguesa e brasileira. Tiña, por tanto, como tres direccións. A sección galega estaba dirixida por Sebastián Martínez Risco, por Otero Pedrallo e por Leandro Carrera Alvarellos. Entón,
ese é o envelope, hai unha das cartas que se intercambiaron. Hai un conxunto de cartas no libro, importante, de autores portugueses, teño que dicir autores porque son todos homes, naquele tempo, a verdade é que se hoxe, en fin, botamos de menos a presenza da muller, naqueles tempos era clamorosa, non? A súa ausencia en moitos deses ámbitos, mesmo tamén da cultura, non? Ben, pois, autores portugueses hai unha intensísima correspondencia, non? E mesmo por eses anos 50, hai que ver como no ano 1955, por exemplo, houve un encontro, unha asamblea luso-galaica, onde académicos da Real Academia Galega se deslocaron a cidade de Braga e ali tiveron unhas jornadas para falar de temas de cultura galaico-portuguesa, non? E hai que dicir, vémonos, que naqueles tempos mesmo as xornadas estiveron financiadas polo Ministerio, non? Se cadra hoxe, estábamos nunha ditadura de gorda, non? Pois se cadra hoxe non ian ser moito máis generosos para financiar unhas xornadas luso-galaicas, non? Ben, aquí esa carta, precisamente esa pequena carta, pequena, mas tan significativa que nos deu Goretti, con Eduardo Blanco Amor. Eduardo Blanco Amor, xa digo, tamén ten moito peso no libro, porque as súas cartas son de contido profundo, claro está. Unha das que facía tamén referencia a Goretti, porque Blanco Amor traballaba naquele tempo no Centro Galego como asesor cultural do Centro Galego. Entón, explicaballe a Sebastián, pois, en fin, en que sitios había que falar, e daballe consellos. Unha desas cartas, mesmo aproveitei para darlle aos meus alumnos, que agora temos que impartir as materias que antes non impartíamos, unha delas é comunicación oral, pois realmente os consellos que lle dá Eduardo Blanco Amor a Sebastián Martínez Risco sobre como falar en público ali para o público bonaerense, realmente son unhas leccións magistrais de oratoria, non? É dicir, de que recursos usar. A cartas de Isaac Díaz Pardo, hai tamén moitas, tamén son dun fondo contido, non? As cartas de Isaac, evidentemente, en Isaac Díaz Pardo latexa profundamente esa preocupación constante por Galiza, non? A min non me sorprendeu, porque eu dicía, non? Mas realmente chamoume a atención. Xa o título do libro, como decía agora, provendo unha desas cartas, de escríbolle desde estas terras onde ferve o amor por Galiza, non? Mas logo todas as demais cartas de Isaac Díaz Pardo está sempre preocupado polos problemas de Galiza, pola súa economía, pola súa lingua, absolutamente por todo, sempre con proxectos, formulando a Academia Galega iniciativas para facer, non? Que sempre eran moi ben acollidas por Sebastián, porque ademais había unha grande afinidade entre eles. E aí me chamou a atención esa frase e a puxen no título, non? Porque é o que me resultou así impactante, ver como xente que tiveron que marchar de Galiza, uns porque por emigrantes, estaban na emigración, pola miseria, porque por falta de recursos económicos non había, e outros que tiveron que marchar de Galiza expulsados pola ditadura, pola represión franquista, etc. E que estando expulsados da súa patria desde ali, estivesen tan preocupados por Galiza, pola súa lingua, pola súa cultura, financiasen actividades en favor da lingua e da cultura galega, porque mandaban cartos para a Academia Galega, moitos cartos, realmente, case todas as actividades que facía a Academia Galega, polos anos 60, estaban financiados polas colectividades galegas de América. Entón é sorprendente, non? Como xente que fora expulsada do seu propio país, logo ali estaba preocupado por ele, facía esforzos mesmo económicos para favorecer aquí o progreso. Emilio González López estaba de profesor en Nova York, no Hunter College, entón vemos un envelope dunha das cartas numerosas tamén que teñen entre eles, que tamén vemos como outro punto de referencia os Estados Unidos, onde tamén había galegos emigrados, exiliados, que traballaban en prol da cultura galega
Este é un manuscrito de Sebastián Martínez Risco, para que utilizamos a súa letra. Precisamente é un borrador, digamos, dunha intervención que vai facer en Montevideo diante da colectividade galega. Mas Sebastián Martínez Risco non só era un grande xurista e ten moitas publicacións sobre o dereito galego e sobre, por exemplo, o seu discurso de ingreso na Real Academia Galega titulouse O sentimento da xustiza na cultura galega, non? É un traballo, xa digo, nesse sentido, mas logo ele é poeta, ele é ensaísta fundamentalmente, mas a condición de poeta non abandonou nunca. Ese libro 14 Navaliñas, 1958-1973, son 14 poemas que recopilou porque ele todos os anos, por o Nadal, adoitaba parabenizar os seus amigos, as persoas máis achegadas, con unha felicitación onde ia un poema que ele titulaba Navaliña. Logo continuou escribindo Navaliñas despois de 1973, até a súa morte. Esta é unha mostra de que ele cultivou tamén sempre a poesía. Aquí están dous libros publicados por el Conferencias en Conde Castelao. Este libro recolle as conferencias que impartiu no ano 1975, cando foi de novo, e non era fácil, xa digo, foi Otero Pedrallo, eu creo que Paz Andrade, penso que moi poucos máis, os que repetiron dúas veces en América de convidados de órgano do Centro Galego, que era, digamos, algo espectacular, todos os actos que ali celebraban, etc. Ben, pois, ese ano 75, precisamente como mostra desa íntima vinculación de Martínez Risco, primeiro con Rosalía tamén, mas coa figura de Castelao, pois é que todas as conferencias que pronunciou no ano 75 foron sobre Castelao, e logo foron recollidas nese volume e publicadas por Ediciones Galicia do Centro Galego de Bos Aires. Infelizmente, o libro publicouse no ano 1977, mas Sebastián xa non o puido chegar a ter nas mans, porque precisamente estaba Rodolfo Prada nese momento intentando acelerar a publicación, mas resulta que ali non lle respondían nos talleres da imprenta e ao final o libro non puido velo el. Outro libro que publicou no ano 1973 é Presencia da Lingua Galega. É consecuencia dunha conferencia que foi impartir nese ano ao Centro Mercantil e Industrial de Vigo. Fixémonos en lingua galega, e falando da lingua galega no ano 1973 nun círculo mercantil que ainda non sei se será o mesmo que hai uns poucos anos se pronunciou despectivamente en contra do galego. Pois ele foi ali no 73 a defender a lingua galega. Este libro xa o cito nesa primeira edición que tiven do meu libro Lingua Galega, Normalidade e Conflito, porque foi un libro que me axudou moito. É tamén un pouco un resumo da historia do galego desde a Idade Media á actualidade, mas de logo manexando documentación moi interesante e facendo tamén achegas importantes. Outro libro, ese de Santiago de Compostela, eso é precisamente consecuencia de tres intervencións que tivo nos programas da BBC por os anos 50, no ano 50, 51, 52. Do Recuncho Amado é o seu grande libro de poesía en galego, que se publicou tamén postumamente no ano 1980 en edicións do Castro. Sebastián morreu no 1977, mas este libro tiñao preparado, non exactamente este libro, mas ele tiña preparado xa no ano 1943 un libro de poesía que era bilingüe, a metade dos poemas en castelán, máis ou menos, e a metade en galego. O que pasa é que naquele ano non foi posible publicalo, e logo xa todos eses poemas os reorganizou, etc., e os publicou en galego, e os deixou preparados para a publicación en galego, como era o seu desejo. Estes son xa no ano 75, cando foi novamente convidado polo Centro Galego para ir a Bos Aires,
onde impartiu varias conferencias sobre Castelao. Entón digamos, recortes que poñemos aí da prensa galega da emigración e do exilio. Este é o caso, este é, por exemplo, do xornal Lugo, o exemplar que se publicaba en xullo, aquel ano de 1975, e que aí anunciaba, sabemos que con grande visibilidade, a presenza de Sebastián Martínez Risco como convidado de honra. Hai outros máis, fixemos aí como tamén no propio xornal, como lle dedicaban páxinas enteiras, prácticamente ocupaba casi todo o xornal a figura de Sebastián Martínez Risco. En fin, outras mostras máis desas xornadas patrióticas do ano 75, esta opinión gallega, outros eran o xornal aquel Lugo era do centro lucense, porque ali había centro lucense, centro pontevedrés, etc. O centro lucense era potente, entón tiña un medio de comunicación tamén importante. Aquí anunciase tamén o dase conta da conferencia que pronunciou no centro lucense nese verano aquí de 1975. Esta é a fotografía que escolleron aí na Deputación para pôr na capa do libro, que é nese ano, porque nas dúas ocasións Sebastián viaxou acompañado da súa muller Mercedes e lógicamente, como fixemos María máis eu, había que facer unha visita obrigada ás fervenzas ou cataratas de Iguazú. Aí están reproducidas nesta fotografía. Mesmo xa no ano 77, como a prensa americana recolle a noticia do seu falecemento. Ben, e agora vou ir presentando algunhas fotografías. Este é o Hotel Nogaró, que está ao ladinho da Casa Rosada, no centro de Bos Aires. Pois era o hotel onde estivo parando nas dúas ocasións Sebastián Martínez Risco, tanto no 61 como no 75. Este é o Centro Galego de Bos Aires, é unha imaxe por aquí, logo imos ter varias máis, por tanto, é realmente impresionante. O Centro Galego de Bos Aires era o centro máis importante que houve, desde logo, de colectividades de emigrantes ou de exiliados en toda a América. Chegou a ter alrededor de 120.000 afiliados. Había dentro do Centro Galego había 4 agrupacións políticas, quer dizer, con distintos programas políticos que competían nas eleccións, e as eleccións do Centro Galego era un acontecimento ali. O Centro Galego era o mellor hospital tamén que había. O triste é ver como hoxe está en total declive, está intervido agora o goberno argentino, se apoderou dele. É menos mal que no goberno de Cristina Fernández, de Kirchner, pois parece que ela ten algúns vínculos galegos e tal, entón o goberno interveu aí, en fin, o centro foi mantendo, mas estaba ao borde da extinción total, algo que é totalmente impresionante noutros tempos. Esta é outra foto así máis onde figurei o nome Centro Galego. Esta é a libraría do Centro Galego, que está, segundo se entra no Centro Galego á dereita, ali están eses libros de Ediciones Galicia do Centro Galego de Bos Aires, pois ali ainda están ali moitos deses libros, Pensamento Sementeira, por exemplo, de Antón Vilar Ponte, sempre Galiza de Castelao, e tantas outras importantes, a obra completa, edición de moita, a obra de Ramón Cabanillas, e tantas publicacións do Centro Galego de Bos Aires que foron fundamentais na cultura galega, foron, que continuan a ser libros esenciais da nosa. Aquí, á esquerda, segundo se entra no Centro Galego, pois temos aí, que tamén impresiona, vermos aí os dous pais da patria, digamos, Castelao a un lado e Rosalía a outro, aí, pois, recibindo a xente nese centro. A xente, onde ainda agora, con toda a crise que hai, o Centro Galego continúa sendo un hospital, o que é, e por ali entran centos e centos de persoas todos os días. Ben, esta é unha mostra de que
fun ali traballar algo. Estou na biblioteca do Centro Galego. O señor que está aí comigo, que chamase Manuel Rey, é un galego emigrante que amigou para ali de rapaz, me contou, prácticamente analfabeto, e ali, en contacto coa xente do centro e tal, e cos escritores e cos galeguistas, adquiriu conciencia nacional da Galiza, non? É unha persoa plenamente concienciada do que é o Galiza, do que é o galeguismo, etc. O lamentável é que ele está aí xa xubilado, de 70 anos, e vai ali, digamos, a botar unha man, non? E todas as tardes a atender a biblioteca, non? Mas está en total abandono tamén. O arquivo é realmente, aí estou unha foto, non? Manexando, pero vamos, podes ver toda a documentación que teñen aí está nese arquivo que figura aí á esquerda, totalmente desordenada, totalmente abandonada, sen control de ningún tipo. Logo supóse que hai outra documentación a que non puiden ter acceso, porque non me foi posible, fixen ali xestións, sobre todo, claro, eu ia buscando ali, teria de haber moitas cartas de Martín de Risco, en resposta ás que eu recibía do Centro Galego e dos seus directivos, etc. Mas, con os problemas que había ali, había unha señora que era a que estaba posta polo goberno para dirixir o Centro Galego nesta intervención que fixo o goberno, nunca estaba ali, entón non foi posible falar con ela, a persoa que estaba ali interposta, digamos, para facilitar iso, pois non facilitaba nada, e, por tanto, non pude ter acceso a outra documentación, mas tamén, por que me decía o propio Manuel Rey, un home moi amável, posiblemente houvese pouco que ver, porque, infelizmente, aí parece que entrou a saco todo o mundo, aí foi xente, buscando información, non houve control de ningún tipo, por exemplo, as cartas, parece que cada un levou as que me interesou, etc. Por tanto, é unha pena que estea tan abandonado. O que tamén me impresiona é como, porque realmente o Centro Galego é un hospital, pero este é o cuarto onde morreu Castelao, sendo o Centro Galego un hospital, morrendo Castelao no ano 1950, continúa aí o cuarto de Castelao sendo o único cuarto que non é ocupado por o paciente e que está aí dedicado un pouco a un mini homenaxe ao museo do propio Castelao, con lembranzas, recordos del mesmo. En fin, realmente é impresionante ver iso tamén. Aí, logo, nas dependencias non se ve moi ben, nas dependencias do Centro Galego, ali, sobre todo, nos gabinetes de dirección, onde estaban os directivos, porque agora nin directivos hai, prácticamente, non ali. Mais que, para conseguir ver iso, foi unha historia rocambolesca, non? E deixarnos aí un minutinho, e María correndo tirou aí dúas fotos, pero deixarnos ver aí, digamos, clandestinamente, deixarnos ver aí os cadros de Castelao, de outros pintores galegos que están ali nos gabinetes dos que foron directivos dos centros galegos. Hai aí un patrimonio importante que, claro, tamén é un problema, non? Porque ese patrimonio, os cadros de Castelao, como de Xulián Guillón, de Díaz Pardo, de Laxeiro, todos esos, claro, os argentinos din que son deles, claro, e aí ese tema non é fácil, evidentemente, mas está claro que, en fin, bo sería que pudésemos ter reunido aquí na Galiza todo o patrimonio pictórico de Castelao e de outros autores. Eso impresiona tamén, porque pasábamos os días por aí, cando íamos ao traballo, como en plena avenida 9 de Xullo, que é a avenida máis grande do mundo, máis larga do mundo, non máis longa, a máis larga do mundo, e chegamos a notar 20 tantos carrís, non? Na avenida 9 de Xullo, pois aí hai unha praza Castelao, e realmente impresiona, e ver aí o busto de Castelao, unha visión máis de cerca. E esa é a casa onde estivo residindo Castelao, pois nos anos que estivo na Argentina, na avenida Belgrano, nese número
figura. E agora, unha breve referencia tamén ao cemiterio de Chacarita. Esta é a entrada do cemiterio, non? Porque en Chacarita foron soterrados tamén os restos de Castelao, e ali estivo Sebastián Martínez Risco, como dicía antes Isabel, pois tamén dirixindo unhas palabras na homenaxe que tamén se foi facer ali a Castelao. Esta outra panorámica, outra máis próxima, este é un dos panteóns que hai por ali, outro dos panteóns. Cando íamos María Baixa, entramos ali, a ver onde estará o panteón do Centro Galego. E vendo, a ver, será este, será o outro, era inmenso, non? Por tanto, ao final non era posible. Preguntamos ali a un señor, ao final un señor que andaba por ali limpando, e dixo, sí, o panteón gallego, sí, por allá, tal, e foi nos indicando. Cando chegamos, realmente sorprendemos porque era con moito o máis grande o impresionante de todos. Era que ali había auténticos... Pois este parecía unha catedral. Ese é o panteón galego. Iso é, por tanto, a nación galega errante, non? A mí tamén me causou impresión ver como hai tantas mostras da potencia desa colectividade galega espallada polo mundo, que é capaz de deixar mostras como estas. Iso é no interior, non? Aí está a bandeira galega, que deixamos, o grande que é, ten varios altares, para baixo, aí aquí está, aquí era onde estaban foron soterrados os restos de Castelao. Hoxe sabemos que foron trasladados para aquí dunha maneira moi polémica no ano 77, no ano da morte de Martínez Risco. E curiosamente Martínez Risco, un home tan comedido, pois aí ven, creo que é a última carta, creo que reproduce aí, escribe unha carta a Nalla, a Juan Nalla, que era o bibliotecario da Academia Galega, porque nese momento Nalla era o representante do Centro Galego aquí, totalmente indignado por ese traslado dos restos de Castelao, interesadamente, manipulados políticamente pola dereita que expulsou a Castelao, pola que tivo que Castelao morrer no exilio, e que se o chega a coller aquí o fusilan, pois a logo os seus herdeiros, directos ou indirectos, pois son os que logo organizaron iso, non? E aquí a carta de Sebastián Martínez Risco é realmente moi dura, non? E digamos, totalmente insólita nele, porque a súa admiración pola figura de Castelao era tan fonda que lle doía tremendamente ver como agora o manipulaba desa maneira, incluso a ameaza, que non sei, ameaza con revelar o nome dunha persoa, dicir que agora estaba aí que intervindo a favor dese traslado, e que noutros tempos fora censor, represor, que metera xente no cárcere e tal. Agora pasamos ao momento ao Centro Galego de Montevideo, onde tamén realmente impresiona ver ali todas as pegadas que fican ainda en declive, porque todo iso está moi en declive, máis da potencia que tivo esa nación galega espallada por o mundo. Aquí estamos tamén, para que vexamos aí esas caleiras do interior do Centro Galego. Acompáñennos aquí dúas persoas galegas, amigas, que deles foi, ainda é directivo do centro, e a outra, pois, aquí irmá dunha amiga nosa, pois, colaboradora das actividades do Centro Galego de Montevideo desde moito tempo, durante moito tempo, non? Aí para que vexamos, xa digo, tamén a grandiosidade. E estas son as instalacións recreativas que ten o Centro Galego de Montevideo, non? Tamén impresionantes, que están ali xa nas aforas. E este é o Centro Galego de Avellaneda. Avellaneda, fíjate, foi un concello, continúa a ser independente de Bos Aires, mas na realidade está integrado en Bos Aires. Cando nós collemos o autobús e fomos para ir a Avellaneda e baixamos no centro de Avellaneda, destacou ali, o edificio que destacaba era ese, o edificio máis, justamente nos fixamos.
E ali está, é o edificio do Centro Galego, o edificio máis importante, máis artístico, máis emblemático que hai en Avellaneda. Esta é a súa entrada, en fin, o seu interior, vemos aí tamén. Infelizmente, claro, xa ali no Centro Galego de Avellaneda xa non quedaban nin galegos. Había un señor que era moi maior, que nos recibiu ali, que xa nin era galego, nin sabía falar galego, mas que había actividades de persoas que ian ali facer actividades manuais e cousas así. Este é a delegación da Xunta en Bos Aires, que está ao lado do Centro Galicia, mas que, aí xa sabemos tamén onde se fixeron moitos dos manexos dos votos electorais e todo iso, non? Continua sendo, por tanto, a delegación da Xunta, mas está pegada ao Centro Galicia, que é hoxe o centro potente e poderoso. Así como o Centro Galego xa está intervido polo goberno argentino, está en total declive, o Centro Galicia é un centro económicamente moi potente, non? E ten aí o Colexio Santiago Apóstolo, que imparte aulas de galego e que ten, digamos, un programa de ensino en galego tamén, non só a materia de lingua galega, sino tamén outras materias que se imparten en galego, e por aí, e desde logo ten poderío económico. Nesta entrada non nos fallará agora aquí a tecnoloxía. Pois agora non vai, a ver se... Xa me parecía a min que algo tiña que facer. Isto sempre acabou mirando. A informática para de hacer. Vai. Para de hacer. Apaga non lo tiene. Reiniciar. Para pasar, comido. O que se manualmente tamén vai, non? O fundamental, xa o vimos, tampouco sería o demais agora sería recrearnos aí en imaxes tal. Pois foi, efectivamente. A Xunta. Xa vai. A ver. Se continúa por aquí, a ver. No, por abaixo, tengo azúcar. Algo se move por aquí. Revisar. Ese era precisamente o Teatro Castelao, ainda que había árboles que tapaban, que tamén, en fin, é importante resaltar, non? Como ali na proximidade do Centro Galicia está ese teatro que ainda leva o nome de Castelao e que realiza actividades sobre Galicia, sobre a cultura galega, etc. con regularidade. Nos asistimos ali a un acto onde había gaiteiros que interpretaban música galega, había nemos que bailaban baile galego, porque iso é infelizmente o que vai ficando, non? Da tradición, pois, algúns grupiños de xente maior que ainda manda os seus netos e cadra pois ao centro galego, un centro galego para que aprendan a bailar a muñeira ou algo así. Unido. Este é o Teatro Castelao no interior, nese acto a que asistimos nós.
Pasas ti, a ver se obedece mellor. Non che obedece. Aí aquí, tampouco. Pois non imos dar o coñazo aquí a... E somente quedaban por ver realmente algunhas imaxes tamén para ver o poderío que a mí me impresionou, ver esa potencia que tivo a colectividade galega, porque este Centro Galicia, que logo foi a reunión dese Centro Lucense, Centro Pontevedrés, Centro Coruñés, reuníronse todos no Centro Galiza, que hoxe eu ten ali mesmo unhas garaxes, por exemplo, que le dá moito beneficio económico, e teñen unhas instalacións en Los Olivos, ao lado onde está a Presidencia da República da Argentina, tamén unhas instalacións deportivas e recreativas impresionantes, ali ao lado do Mar da Plata, na zona esa dos Olivos, máis importante. Por tanto, realmente chama a atención ver o poderío desa colectividade galega. Despois eran xa algunhas, quedaban ali por algunhas imaxes así, xa máis de tipo de recreo, para contemplar unhas cousas así interesantes da cidade de Bos Aires, que seguro que algúns xa coñece, algúns xa coñeceredes. Mira, aí temos precisamente, non? Va pasando, pois xa está. Ben, e logo, a arte de Luis Xoane, por exemplo, non? Ali Cormeiro na Galería Pacífico, esas son as instalacións do Centro dos Olivos. A ver se vai agora. Vese así un poquinho menos máis... Tamén está a Federación de Centros, de todos os centros galegos. Sí, a Federación de Sociedades Galegas, claro. Sí, ali na zona de San Telmo continúa. Sí, tamén, ali nós asistimos ali a varias delas. Ben, pois aquí é nas Galerías Pacífico, ali na Florida, na rúa máis, digamos, comercial, estas Galerías Pacíficas son impresionantes, e ali están os millores pintores da época ali, entre eles está Colmeiro, non? A pintura de Colmeiro, ali vemos un detalle dele. E logo, claro, a pegada de Luis Xoane e a importancia do que hai tamén moitas cartas aquí neste libro, e tamén moi importantes, mas a súa pegada, pois, por todo Bos Aires, a súa pegada artística é extraordinaria, non? Creo que Galerías Santa Fe, outro tipo de galerías, en diversos sitios, non? Isto é nos baixos do Teatro San Martín, ali que está en Corrientes, non? E que baixando, digamos, desde o piso cero, pois hai esta zona ali con pinturas de Xoane. Isto mesmo, unha entrada nun garaxe dun edificio, pois aí está tamén a pegada de Luis Xoane. Este é o Café Tortori, onde se reunían tamén moitos dos Isaac Díaz Pardo, con Rafael Dieste, con Luis Xoane, con todos eses, en fin, ali, non? Aí onde están, era un lugar de reunión dos escritores tradicionais. Ainda hoxe, pois, é un sitio para visitar, porque mesmo hai que a veces facer cola para conseguir entrar aí. E hasta aí a zona de escritores galegos, onde están ali as súas fotos. Isto xa é unha imaxe da Casa Rosada, en fin, isto xa é... O Teatro Colón, poño aí no seu interior, porque era no Teatro Colón, era onde se celebraba o acto central desas xornadas patrióticas galegas do Centro Galego. Ir ao Teatro Colón era un luxo extraordinario, non? E iso demostraba tamén o poderío que tiña o Centro Galego, o feito de que poidese realizar ali o seu acto máis importante. Pois aí interveu no Teatro Colón Sebastián Martín de Risco, nas dúas ocasións que estivo ali, e xa digo, mesmo aí no Teatro Colón, que xa hai que pagar moito para visitas constantes, é realmente extraordinario, pois ten reservados aí os palcos para a Presidencia da República, non?
Era unha mostra que foi construída a finais do século XIX, era unha mostra daquela burguesía argentina que quería imitar o esplendor de París e de Versalles, etc. Entón creou ali este luxo de Teatro Colón que é realmente extraordinario. Isto xa é esa avenida de 9 de xullo onde está a Praza Castelao, extraordinario. Isto é o Porto Madero, as imaxes do Porto Madero. Isto é unha panorámica do microcentro Bos Aires. Este é o cemiterio da Recoleta, tamén de Santo. Tigre, que está por ali ao lado. As fervenzas de Iguazú, claro, que estaban ali, onde foron Sebastián coa súa dona, agora fomos nós tamén ali. Evidentemente, tamén hai que recrear un pouco a vista con espectacularmente fermosas que son estas. Aquí tamén na Galiza temos boas fervenzas, aí mesmo temos a tela de Xañas, que por horas non me resisto a terminar isto sen por unhas imaxes que me impresionaron moito da memoria histórica. O ESMA, esta era, xa non me acordo agora, quería contar logo e esquecín, era a escola militar, este foi o centro de torturas da Armada, da escola militar da Armada, onde collían os presos políticos, ali os tiñan, e ali os torturaban, os mataban, e logo os tiraban, os collían en avións e os tiraban ao Río da Prata. E ben, é impresionante o que fixo, claro, os gobernos, estes últimos gobernos dos Kirchner, de Néstor Kirchner, como logo de Cristina Kirchner, para a preservación da memoria histórica. Realmente o que non se fixo aquí está feito ali. Necesita mesmo pon os pelos de punta. O día que fomos aí as palabras xustiza, verdade, ou algo así, estaban ali marcadas, e continuamente a denuncia e os nomes dos torturadores están ali postos nas paredes, cosa que aquí non se fixo aínda, está moi lonxe de que se vai a facer polo que se ve, e ali está feito. O día que fomos nós, o primeiro día que fomos para visitalo, tivemos que dar volta porque houve unha ameaza de bomba, porque realmente estaban, además eran véspera de eleccións, estaban da extrema dereita, a dereita e tal, pois con este tema moi aí o nunca más, tamén recordando. Aí era onde tiñan a xente, tiñan os presos aí metidos a secada durante un tempo, aí os torturaban, os baixaban abaixo, os torturaban, os voltaban a deixar aí, até que logo os ian tirar. Xa máis nada, en fin, creo que nos excedemos un poquinho. Moitísimo obrigado novamente a todos, a todas. Somos nós as persoas que ficamos agradecidas por esta exposición, esta magnífica tamén exposición de fotografías que fixo María duramente. Entón, se alguén tiver alguna pregunta ou comentario sobre o que expuxo aquí Freixeiro, é o momento ahora de falar ou de comentar. Unha curiosidade, se cada xa o sabedes, xa biches, pero cando comeza cos peregrinos rosalianos, co roteiro rosaliano, hai o Cegai ten unha película, ten unha cinta, un filme grabado sobre eses, digo vos. Sobre este en concreto, un 51, non? Sí, con imaxes. Ten o Cegai, que eu saiba, proxectou a última vez hai 4 anos, unha cousa así. Acabo de salir. Pensei, se cadra xa o sabedes, xa o biches. Pois sí. Incluso a cor, Cinemascope. 3D. Sí. Ben, pois se non houver ninguna pregunta ou comentario,
Novamente, grazas a Freixeiro, grazas a Isabel, grazas a Goretti, grazas a todas vos, a todos vos, e máis nada. Entón, pois, até a outra.